non? Eu vou ao ximnasio, estou moi fibrosa, estou forte, teño aí os músculos e penso, teño tamén un adestramento mental, co cal as miñas conexións neuronais, que me dicía un día o meu amigo Paulo, o teu cerebro é unha máquina de mallar, e ti daslle para mallar, e canto máis malla, máis quere mallar. E hoxe a sociedade diche, ai, non lle das voltas, a que és moi complicada, ui, que intensa. É dicir, o feito de pensar está mal visto. Está mal visto. Por iso a mí me gustan estes vínculos que neste proceso de higiene afectiva e emocional foron quedando que me din o teu cerebro é unha máquina de mallar e o din desde a admiración, non? E a min iso doume, aí a importancia de quen nos rodeamos, non? A min doume unha especie de está correcto. Ti non tes que pensar menos, porque o teu cerebro é así, non? Está correcto. E logo facendo terapia, pois tamén me dixo a psicóloga, dalle as voltas que queiras a todo, porque o teu cerebro precisa iso, e eu aquí xa dixen, pois xa está.